Bueno, ás 4 da tarde, dende Burela, saímos cara a Vigo, cara a Balaídos. Vamos ver o Celta un lunes, e nada, coincidiron ben os turnos, levantámonos ás 5 da mañá, pero é o que toca. Hai que ir ver o Celta. Chegamos xa a Baleiros, fai unha oriña, tuvemos que parar por Navarro, xente de Santiago, Cana, Alejo, Aquilani, e nada, vamos a ver si, Espósito, si se gana para facer ben o viaxe de volta. Bueno, viaxe rematada, volvemos onde estábamos, no garaxe. Ás 2:45 da mañá, despois de máis de 500 km, pois xa está ben. Por moito que ganáramos, o viaxe faise moi largo. Pero bueno, as cousas son como son, somos da Mariña e vamos hasta Vigo ver o Celta.